Ben, hola, gracias por estar hoxe aquí. Imos falar un chisquiño do que sería o noso labor principal, traducir barra localizar videoxogos. Afondaremos un chisquiño no que a diferencia entre traducir e localizar, que realmente non son o mesmo. Bueno, podríamos falar moitísimas cousas máis da que nos vai dar a tempo falar, vamos, a limitación é a que temos estes 50 minutiños, unha hora entre preguntas e tal, e vai ser un vistazo un pouco somero, vai ser un pouco basiquiño de todo o que poderíamos afondar e comentar, vale? Pero máis que nada é para que entendamos un pouco realmente en que consiste este proceso que realmente bastante importante de cara ao éxito dun xogo nun mercado, é fundamental, pero non somos igual moi conscientes, sobre todo incluso a nivel de desenvolvemento e tal, moitos desenvolvedores non teñen claro a importancia que pode ter, ata que logo lanzan o xogo nun mercado, ven unha mala acollida e din, vaya, resultou que pasou isto. De feito, a saga Yakuza ou Like a Dragon agora, pois custoulle moitísimo arrancar no resto do mundo, en Xapón era superventas, no resto do mundo iballe mal. Hai unha entrevista recente de Nagoshi, pouco antes de marchar de Sega, do creador da franquicia, que dicía que non se deran de conta do importante que era localizar, e cando comenzaron a localizar os xogos e entender o que requería o resto de mercados foi cando realmente despegou a franquicia. Entón, bueno, é unha cousa moi importante, imos un pouco a fondar no que nos dea tempo para ter unha imaxe aí, unha imaxe xeral do que pode ser o concepto de localizar un videoxogo. En resumo, o resumo perfecto é esta imaxe. Lóxicamente é unha parodia, vale? Pero non dista tantísimo da realidade como podería semellar. Básicamente, o concepto que temos aquí é que un mesmo xogo, podríamos dicir un shooter en primeira persoa de ambientación mayormente bélica, pois teria que ser distinto segundo o mercado no que o lanzaríamos. Por exemplo, podemos facelo en versión americana, e aí pois teríamos o marine americano, cunha vestimenta pois moi recoñecible e con esa cara de mala leche que teñen sempre os protagonistas das pelis americanas, así os marines, etcétera, etcétera. E como podes ver, pois con sangue por todas partes, etcétera, etcétera. Aí non habería censura de ningún tipo. Sería, pois, basicamente o que o mercado americano pensa que é a guerra e o que agardan a topar. Ese mesmo xogo en Alemanha non se podía lanzar tal cual, porque Alemanha, ata hai un par de anos, tiña unha lei de censura bastante forte que requería que se querías sacar un xogo no mercado alemán, tiñas que adaptalo o que a normativa pedía. Que implica neste caso? Pois como podemos ver, o noso marine, de repente un payaso, o que era sangue, agora temos caramelos, flores e sol. Non é tan exagerado no mercado real, pero sí que houve un xogo da Segunda Guerra Mundial que cambiaron a todos os que serían nazis por robots. E directamente, pois claro, non é, lógicamente, segue a ser o mesmo xogo, pero a conceptualización ou como se percibe no mercado receptor cambia moitísimo. O mesmo xogo, sacarlo en Corea do Sur, se queremos que sexa un éxito, tenía que ser con marines, pero espaciais. Lógicamente, pois, derivado de StarCraft e outros xogos que son moi exitosos por aí. E logo Xapón é un tema. Xapón, pois, prefire os xogos máis, como dirían eles, kawaii, os xogos máis coloridos, con personaxes máis surrealistas, etcétera, etcétera. Lógicamente, insisto, isto é un pouco exageración, pero a verdade non dista tanto como podría parecer. Ben, vamos a comezar falando polo mercado. Por que é importante a localización? Pois, en primeira instancia, porque o mercado é enorme a día de hoxe. É dicir, estos son os datos de consolas vendidas, só os de consolas, nas últimas 3 xeracións. Por que os de consolas? Porque son os que temos datos fehacientes, somos os que sabemos, as empresas envían os datos, publican os seus informes anuais de vendas e tal e cual, pero a que isto teríamos que sumarlle toda a xente que teña un PC, realmente, toda a xente que poida estar registrada en Steam, en Epic Games, nos servicios de Ubisoft, ou mesmo que teña un smartphone, porque a día de hoxe, lógicamente, en móvil xoga prácticamente todo o mundo. Entón, claro, estamos a falar que só en consolas, pois a veces, non é raro que en todas as xeracións haxa algunha consola que pasa dos 100 millóns de consolas vendidas, que é unha barbaridade. Lógicamente, estes 100 millóns non son só en Xapón, non son só en Estados Unidos, senón que están espallados por todo o mundo. Entón, lógicamente, un xogador español, un xogador alemán, italiano ou que sexa, vai querer xogar na súa lingua, vai querer enterarse plenamente do que se está a contar no seu xogo, precisamente porque cada vez os xogos, ademais, son máis narrativos, teñen máis texto, teñen máis diálogos, teñen máis documentos que recolles, etcétera, etcétera. E para poder entenderlos plenamente, pois, lógicamente, é importante que se localice. Ademais, un factor moi importante... Ui, que mal vai isto. Aquí. A ver, aí. Un factor moi importante
e que o mercado tamén se abriu, é dicir, nos 90 existía un pouco esa imaxe, esa idea de que os videoxogos eran para un perfil que era homes de entre 15 e 30 anos, caucásicos, etc, etc, pero eso non é a realidade de hoxe para nada. Estes son os datos de 2023 só en España, e estamos a falar de 18 millóns de xogadores, que, como podes ver, a porcentaxe é bastante ben repartida entre homes e mulleres, non é unha diferencia abismal. De feito, penso que na última que saiu se reduciu ainda máis, que é esa 51-49. Que implica isto? Pois que ao ter máis tipo de xogadores, prodúcense máis xogos para xogadores específicos, en plan, pois, dende que saiu Nintendo DS, pois hai un mercado, por exemplo, en plan, no que ninguén pensara até ese punto. Vamos a facer xogos de adestramento mental para mulleres de 50 a 60 anos que queran ter un pouco de facer o sudoku, facer unha proba mental, unha suma, o que sexa. Que pasa? Que canto máis xogos se fan para máis público sintes atraído porque hai xogos para eles. Entón, isto está a ser unha retroalimentación constante na que cada vez hai máis produto, cada vez hai máis xogadores, a gráfica é ascendente en todo momento. Que sí, que aquí poderíamos entrar nunha realidade que o mercado é moi difícil, porque, lógicamente, hai moita competencia e hai moitos estudos de desenvolvemento que pechan. Pero por cada estudio que pecha, abre outro, é dicir, a cantidade e o número de videoxogos totais que acaban chegando ao mercado ven a ser a mesma. Porque hai 400 estudios, pecharon 200, pero abriron outros 200, entón, máis ou menos, o número mantense, e a nivel de xogadores, pois non se nota tanto que morra un ou naza outro, porque ao final o que é produto no mercado. Que xogos hai? Estes. Aí, mamé. Factores do éxito actual, pois o que dicimos, a cantidad de plataformas que hai, novos periféricos, porque a día de hoxe hai periféricos adaptados para a xente que poida ter minusvalías físicas, que poida non ter a capacidade de xogar con mando tradicional, entón hai mandos adaptativos, sacou no primeiro Microsoft, logo Sony viu que era boa idea e fixo tamén, teñen tamén un mando adaptativo para este tipo de situacións. Tamén esa accesibilidade de que xente daltónica pois adapta o xogo para a súa problemática visual, ou mesmo que xogos a día de hoxe como The Last of Us ou God of War, unha persoa completamente invidente pode xogalos gracias a un sistema de sons que fai que podan xogar como se estivesen realmente un control total do xogo. Entón, claro, isto de novo abre o mercado moitísimo a xente que antes non podía xogar, a que non se tiña en conta, e agora pode facelo en igualdade de condicións. Tamén, pois, lógicamente, queda raro dicilo de disminución de custos logo dos precios de Nintendo Switch 2, pero realmente a cuestión é que o xogador ten a elixir. Antes non o tiñas, é dicir, nos 90 ou pasabas por o prezo que había na tenda ou non xogabas. A día de hoxe non podes pagar Switch 2. Tes ofertas de Steam, tes xogos gratuitos, tes, Pay for Win, que non son moi fan, pero realmente está aí, que podes xogar gratis, e se queres invistes para xogar máis rápido ou que sexa. É dicir, hai alternativas para que xente de distintas capacidades económicas pois podan disfrutar perfectamente dos videoxogos. E logo, unha cousa que favoreceu moitísimo foi a pandemia. Mentres aí había novas en todas partes de as industrias moi afectadas, teñen que pechar, non sei que, a industria do videoxogo pegou un volantazo brutal porque, non sei se o sabedes, pero, fora que anunciaran o confinamento un xoves, comezaba o sábado. Ese venres agotáronse as unidades de PlayStation 4 e Switch en toda España. En plan, a xente dixo, se vou estar pechado 2 semanas, cando pensábamos que eran 2 semanas, pois, lógicamente, vou mercar algo de ocio para pasalo ben, tal e cual. Entón, disparáronse, vedes aí, nesa semana de marzo, en España, en Europa, un 63% de crecemento. Eso é unha barbaridade, son cifras surrealistas. Non se mantén ese 63% por lógica, porque era unha situación especial, pero sí que moita xente que non xogaba antes e comezou a xogar aí quedou. Entón, ese 63% pois, mantense igual nun 15-20% máis do que había antes da pandemia. Entón, moita xente que non xogaba, pois agora si está a facelo, probouno, enganchouse, logo que digan que os videoxogos non son malos. Ben, por a parte na que nos toca, o proceso de localización, pois está enmarcado dentro do que sería o proceso de desenvolvemento dun xogo, vale? Seríamos parte desto. Hai moitas veces debates, en plan, os localizadores son parte do equipo de desenvolvemento, contan como desenvolvedores ou non contan? Cada estudo ten a súa opinión, hai xente que opina que sí, hai xente que opina que non. A cuestión é que penses o que penses, tens que telos en conta, porque senón pode frustrar as ventas do produto. Entón, isto sería, lógicamente, en versión moi resumida,
o que sería o desenvolvemento dun videoxogo. Teríamos esa fase de preproducción, que cando alguén ten unha idea, a presenta, fan un documento de deseño que se chama, no cal pois, fan uns bocetos de como poden ser os personaxes, os mundos, as armas, explican como se vai xogar. Se hai presuposto de tempo, pois igual fan unha mini demo para que se probe como vai ser a xogabilidade, etc, etc. Cando dan luz verde é cando pasa a produción, que xeralmente en produción é cando se fala do desenvolvemento dun videoxogo, pensamos sempre en que é a produción, pero realmente comeza na preproducción, cando alguén ten a idea. E fixademos que a preproducción dura moitísimo máis que a produción. En ese momento de produción é cando se programa propiamente dito, cando se fan as animacións, cando se fan os escenarios, se digitalizan o que sexa, é cando se fai o xogo realmente. Logo estaría a postproducción, que no mercado dos videoxogos entraría a fase de control de calidade, que é basicamente xente que comproba que o xogo funciona, que non se rompe, que o personaxe non atravesa paredes, que as misións se activan cando se teñen que activar e todo isto. E logo está toda a parte de marketing, ventas e todo isto. Onde entraría o noso labor? Onde entraría a localización de videoxogos? Pois depende un pouco de como decida cada estudo, de como teña planificado. O normal é que sexa durante a fase de produción, é dicir, mentre se está a facer o xogo, é cando se vai traducindo xa. Hai veces que, por exemplo, pois o xogo lánzase en Steam primeiro en inglés e logo se funciona moi ben, tradúcese máis tarde, ou que se lanza en Xapón e lánzase no resto do mundo un ano máis tarde, etc, etc. Incluso caso, sí que entraríamos na fase de postproducción, pero o normal é que sexa en produción. Se está ben planificado, se teñen ben medido, entramos case ao comezo da produción, cando van tendo os primeiros textos disponibles a non nos mandan, e se está moi mal planificado, é o final de todo con presas. É dicir, un mesmo xogo de rol de 500 ou 600.000 palabras podes ter 2 meses ou 3 anos, depende de como planificasen durante a fase de desenvolvemento do xogo. Me gusta máis este. Sí. E dentro deso, o proceso de localización en sí mesmo, pois tería esta pinta. Participa moitísima xente, hai moitísimas posibilidades, hai moitísimas profesións involucradas, que isto é unha cousa que a mí me dá bastante carrase, que é pois, o tema de que cando un xogo sae ben, acórdanse do outro autor, e cando sae mal, acórdanse do outro autor. Pero realmente é un traballo en equipo. A localización de videoxogos sempre é un traballo en equipo. Non o fai unha soa persoa. Desconfiade de quen diga traducín este xogo. Con que máis? Pode darse o caso de que haxa algún xogo que sexa moi pequeno, que si que o faga só unha persoa, pero igual só traduce, se non ten revisión, é raro que non teña revisión, pero tampouco ten control de calidade, nin ten un enxeñeiro de localización que meta os textos no xogo, sabes? É moi raro. Entón, bueno, un traballo en equipo que participa eso, de traductores, revisores, xestores de proxecto que preparan os arquivos, preparan os glosarios, etc, etc. Se hai dobraxe, se un xogo grande ten dobraxe, pois aí entra toda unha rama nova na que entran os asustadores de son, os directores, os actores e actrices de dobraxe. Lógicamente todo o control de calidad, que o control de calidade neste caso é distinto do de antes, o antes era funcional, de ver que o xogo funciona. Aquí un control de calidade que se basea en comprobar que o contexto funciona, en plan que a traducción ten sentido dentro do contexto que se ve en pantalla. Máis que nada porque, como comentaremos logo, bueno, de feito, como comentaremos agora mesmo, non temos contexto de base. Hola. Aquí. Hola. Este non... O da mesa, non... Este, vale. Pero entres por aquí xa. Hola, vale. Bueno, veña, sí, pois agora imos entrar un pouco a relatar un pouco as dificultades que nos podemos atopar a hora de localizar un videoxogo dunha forma un pouquiño máis visual para que vexades un pouco en contexto, valga a redundancia, un pouco a que nos referimos, vale? Vas pasando ti? Sí, pasa. Isto como é? Para... Aquí o couso, vale. Vale, aquí como vedes... Ai, que chulo, A primeira vez que uso isto. Bueno, a ver... Pasa que así non... Bueno, como podedes ver, aquí temos, digamos, unha pantalla dun menú que podemos ver, pois, calquera xogador cando estamos xogando, vale? Pois vemos todas as cousas ben postiñas, os seus textos no seu sitio, demais, ata aí non vemos ningún problema, non? Pois isto, claro, hai que traducilo tamén. Isto é o que vemos nós, en realidade. Entón, aquí hai varias cousas. A primeira, aquí vedes pois unha folla de Excel, unha folla de cálculo normal, unha serie de cadeas de texto sen contexto ningún. Isto vou explicar. Unha das cousas das que nos queixamos moitos tradutores de videoxogos é da ausencia de contexto, porque moitas veces cando comeza un proxecto
moitas veces os desenvolvedores ou os intermediarios cos que traballemos non nos queren ou non nos poden pasar información ou contexto, por exemplo, o documento de deseño para saber un pouco de que vai o xogo, o lore, un pouco a caracterización dos personaxes, se son masculinos, se son femeninos, se hai calquera cousa, un pouco para ter un pouco, pois claro, ao non poder xogar, isto é distinto, como dicía Ramón, se xa o xogo pois se lanzou hai un ano ou máis e temos acceso a él, porque, bueno, haberá veces que nos dean unha clave ou que o teñamos nós incluso e poderamos xogar para velo todo mellor, pero outras veces non, non? Entón hai que xogar un poquinho con ese halo de virtualidade que nos vai facer que a hora de traducir na nosa cabeza esteamos poñendo cada cousa no seu sitio. Aínda que pareza un pouco bruxería, en realidade un pouco sí que ten, pero aquí é onde entra o de que nos defendemos moito que, aínda que seamos pois traductores, digamos, bueno, nos adiquemos un pouco máis á lingüística e demais, é moi importante xogar. Moitas veces pregúntanos, sobre todo estudantes de traducción e demais, é importante xogar para traducir videoxogos? Home, non é obligatorio, pero axuda moitísimo, porque se ti tes xa os coñecementos na túa cabeza, xogaches a moitos videoxogos, moitos xéneros distintos, vai ser máis fácil ubicar toda esta información sen contexto que se non tocaches un xogo na túa vida, non? Entón, tendo isto en conta, como vedes, pois podemos atopar, non sei se se ven dende aí, supoño que si, máis ou menos, pero vedes aquí un montón de código, que non todo é, bueno, aquí hai palabras en contexto, aquí temos código polo medio, que hai que se traduce, que non se traduce. Dentro disto, nós, por exemplo, temos, a hora de traballar unha serie de ferramentas de traducción asistida, como pode ser un MemoQ, Trados Studio, bueno, non sei, algunhas se os soarán, pero basicamente axudan un pouco, podes importar os textos, un Excel, de feito, o que máis adoitamos traballar son Excels, porque para os desenvolvedores é máis fácil exportar a Excel, estes programas, pois, é fácil importalos para ver o xogo, de tal maneira que, ao ir traducindo, podemos tamén xerar memorias de traducción, o que vamos traducindo sáenos despois como suxerencia para non cometer incoherencias a hora de traducir e demais, e, sobre todo, cando se traduce con varios traductores, pois é unha forma de garantizar tamén a coherencia entre todos e demais, non? E logo teño unha característica tamén que fai que podas bloquear as etiquetas, non o código, de tal forma que ao traducir é imposible manipulalo ou fastidiar algo, porque se o facemos, pois pode... Bueno, aquí non ven xusto, ven máis adiante, pode pasar unha catástrofe. Bueno, o tema do contexto, aquí vedes, por exemplo, un exemplo de menú dun xogo, e non sei se hai algo que vos chirría por aí, probablemente ese pato, non? Isto probablemente era pois a folla de Excel que vimos antes, unha como esa, onde o traductor pois atopou Next Weapon, tal, todo isto, pero seguido, sen contexto, e de repente pois atopou un DAC por aí, non? A mellor non o pensou moito ou non... Claro, aí vese claramente que pato non é, non? Seguramente sería agacharse. Pero, claro, cando xogamos con termos que teñen polisemia, pois estas cousas poden ocurrir, non? Pasamos. Este é un exemplo que non sei se vos lembrades del, era un tráiler, non? De Dead Island Escape, que basicamente caída 2014, ese caída é o 100% do texto do tráiler. É dicir, o 100% do tráiler está mal. Porque, claro, evidentemente era fall, non? De outono, a data de saída, pois fora por falta de contexto ou por traducción automática, que non queremos pensar, pois isto foi o resultado, non? Máis cousiñas. Temos tamén aquí outra captura, que isto automáticamente seguramente vos leve á traducción automática. Bueno, isto é traducción automática porque non hai persoa humana que poida... Pois non, isto fixo unha persoa nun Excel, probablemente, onde atopou Game Over. E como este era un xogo de cartas, pois tranquilamente pensou, bueno, pois será pois poñer un xogo en riba de algo e virá unha variable despois, ao mellor hai un espazo aí por algo, non caeu en que era a fin da partida e, bueno, quedou así. Usámoslo moito nas clases porque a verdade é que dá moito xogo, nunca mellor dito. Pasamos entón, outra dificultade, vale? Temos o contexto, ou a ausencia del, e agora temos a restricción de caracteres, que esta é outra cousa.
Pasa a seguinte, bueno, aquí igual se ve un pouco máis pequeño, bueno, vedes este despliegue bueno, temos por un lado unha columna pois co nome dos personaxes, non? Que van falando, o texto en inglés, a columna de traducción, e despois temos aí unha serie de números cos que traballamos a veces, non? Porque cando se traduce subtítulos para subtítulos ou para dobraxe, normalmente para dobraxe traballamos cun 15% de marxe, porque claro, ten que entrar o texto en boca, é complicado, non? Entón, pois, facemos as nosas fórmulas aí para que nos diga pois, se é correcto ou non é correcto, se nos pasamos ou nos quedamos curtos. Para iso temos tamén os mínimos e os máximos, non? E despois traballamos para subtítulos, temos un pouquiño máis de manga ancha, digamos, para espallarnos un pouco máis, pero tampouco demasiado. Aquí, por exemplo, outro menú que nos serve de exemplo, onde podedes ver que cada termo ten o seu caxetín perfectamente definido e programado. Moitas veces, isto como lle chamo eu, cando un xogo, cando un menú non é loca friendly, non? Que lle chamo eu, porque moitas veces os xogos adoitanse escribir pois en inglés, moitas veces, non? Claro, de feito é moi curioso porque moitas veces ningún dos membros do equipo é de fala nativa inglesa, non? Entón, digamos que pois, a lingua bicular para facer o xogo, e moitas veces programase tamén tendo o inglés na cabeza. Entón, claro, se, eu que sei, move, que temos aí, non? Se move por... xa non sei que, xa carguei... Vale, moi ben, xa liei. Bueno, aquí, move, 4 letras, obviamente eso vai ser un problema en español, non? Que pos mov punto, un lío. Entón, claro, bueno, aí hai moitas solucións, obviamente. A primeira e a máis utópica é falar cos desenvolvedores ou cos programadores, pedirles que, por favor, ensanchen un pouquiño o caxetín. Pero, claro, tamén entendemos que fais un produto para moitos mercados e se cada un lle pide eso, pois é unha festa, non? Entón, o seguinte xa sería, pois, ou parafrasear, buscar fórmulas, outras palabras, ou incluso abreviar, que non é nunca o máis apropiado porque entorpece bastante a lectura, pero bueno, hai veces que non queda remedio, vale? Eu ainda me lembro, por exemplo, un xogo no que traballei, que era o Nier Automata, coñeceredes, non? Ou vos soará, onde os menús era, bueno, había unha parte que era de chips, vale? Os chips que ibas recollendo para modificar cousas e tal, e tiñan uns nomes larguísimos en inglés que chegou un momento que tiven que falar co cliente e dicirlle isto non é posible, eso, o sea, isto é imposible, non pode ser que un chip de 4 termos en inglés teña eu aquí 10 caracteres para poñelo, imposible. Ou omito información, ti elixes, ou omito información ou abrevio tal. Tiña esperanza de que dixera o de omitir información, pero non dixo nada, pois abrevia, pois quedou un resultado bizarrísimo, se tedes a oportunidade de velo, totalmente ilexible, en plan, meg, cap, nada, o sea, non sabías nin que facía nin o que era. Pero bueno, esa é a decisión deles, entón aí non temos moito que facer, pero bueno, isto é un pouco para que vexades as dificultades de que cando se traduce menú, sobre todo, textos in-game, que se chaman, temos que ter en conta que hai que axustar sempre o máximo posible, aínda que non nos digan nada, intentalo, porque o que vos dicía antes, ti na túa cabeza xa ves que espazo non vai haber moito, non? Entón, pois, hai que intentar poñerlle remedio antes de que... O que vos comentaba antes de non pasarse nos subtítulos tampouco era un pouco tamén porque despois temos cousas como esta. Vos imaginade, non? Eu que sei, 3 segundos ou 4 segundos ou que vos poñan esta pantalla e tedes que ler ese tocho. Vale, non me enterei. Non se pode pausar. Hai que evitar isto sempre, vale? A hora de traducir, como moito 3 ou 4 liñas, e xa é moito, isto xa é, bueno, habería que sintetizar moito ou, en fin, nesto non deberíamos caer nunca, vale? Vale. Terceira dificultade. Imos logo co código. Pasas a seguinte? Ai, perdón. Si, eso foi culpa miña, perdade. É que me emocionei co... Xa o deixo aquí. Vale. Entón, pasa a seguinte logo. Ben, o código.
O que falábamos antes, non? Aquí temos de feito a mesma captura, aí vedes, pois, por exemplo, temos diferentes variables para diferentes cousas. Non sei se neste caso se pode... Por exemplo, aquí vedes, na liña 22, sí, ti dalle, do couso. Na liña 22 pon, pois, porcentaxe S wins. Vale, isto pode ser moitas cousas. Primeiro, teremos que saber se esa variable vai ser unha palabra, un nome ou unha cifra, vale? Porque pode ser 5 victorias ou pode ser fulano wins. E cambia moito o conto, vale? Entón, isto pois hai que preguntalo, se non hai ningún tipo de contexto hai que preguntalo. Que pasa? Que moitas veces, pois, a seguir avanzando no arquivo, podemos ir vendo cousas que nos dan pistas. Por exemplo, na liña 24 temos player, a mesma variable, wins, co cal aí sabemos que probablemente sexa unha palabra. Por exemplo, ainda que tampouco é moi seguro, porque tamén pode ser player 3, tal. Pero, bueno, hai cosas que nos dan pistas. Ou, por exemplo, na 21, vedes aí ao final, despois de tanta etiqueta e tal, a porcentaxe health, porcentaxe damage, non? Claro, aí eso ten que ser unha cifra, ten que ser un número, co cal eso dinos que probablemente o de... Bueno, non, porque aquí tamén salen as dúas. Bueno, pois aquí saiu mal, pero bueno, a veces sí que funciona, vale? Tedesme que creer. Pero bueno, entón, nada, aquí hai que ter moito cuidado, sobre todo se se traduce en Excel directamente, de non romper ninguna etiqueta ni nada, porque é moi fácil esquecer calquera cousa, vale? Vale, aquí, isto é o que esperaba atopar antes. Isto é o que pode pasar, vale? Que se rompa, se de repente nos falta pechar unha chave, un corchete ou calquera cousa, podemos atopar isto, que, bueno, sería algo a detectar seguramente no testeo funcional xa ou no lingüístico, pero, bueno, ten solucións ese... Dalle. Agora iríamos ca terminoloxía de plataforma, como xa avanzábamos antes, xa sabedes todos a estas alturas que hai 80.000 plataformas distintas, de todo tipo, para dispositivos móviles, tablets, computadoras, consolas e de todo. Entón, isto fai que, claro, se xenere moita terminoloxía. Por exemplo, este é o exemplo máis básico que hai, Microsoft, Nintendo e Sony elaboran unha serie de glosarios oficiales con termos propios do seu hardware, non? Que a hora de localizar hai que respetar, porque senón podemos incurrir nunha liorta impresionante que faga que non pasen as fases de certificación ou submission, vamos, que a podemos liar gordísima co seu conseguinte gasto a maiores, en tempo, en cartos, bueno, unha liada, non? E que non te volvan chamar, claro. Entón, por exemplo, temos que en Microsoft o joystick, que vamos a topar para nós, pois, para en inglés, pois joystick úsase para todo, sen embargo, en español, se fala de consolas de Microsoft sería stick, se fala de Nintendo sería palanca de control e se fala de Sony pois sería o joystick propiamente. Isto hai que telo moi claro, como estas 50.000 cousas que hai que ter moi claras. Normalmente estes glosarios proporcionan as propias desenvolvedoras, sobre todo, bueno, evidentemente os estudos de desenvolvemento. Aos localizadores non sempre nos chegan, temos que tirar de trucos e demais, pero, bueno, é importante telo en conta, non? Seguimos logo. Vale, aquí temos logo o xénero dos personaxes que adiantábamos un pouquiño antes. Imos ver dous exemplos de arquivos, vale? Pasa a seguinte. Bueno, é o mesmo, pero que podemos, digamos, recibir o arquivo de dúas formas distintas. E isto é moi importante, sobre todo os developers, que tomedes nota, vale? Porque isto pode marcar a diferencia de facilitar o traballo ou complicarlo moitísimo. Por exemplo, neste arquivo temos as cadenas de identificadores á esquerda, non? Onde xa nos indica, que non sempre ocorre, o MC, non? Que sería male character, female character, onde xa nos indica que o speaker é ou home ou muller, entón eso xa nos axuda moitísimo a usar ben o xénero, non? Entón aquí temos, digamos, intervención, resposta, intervención, resposta, intervención, resposta. Este é o xeito ideal de traballar, porque estás metido na conversa, estás, digamos, lendo todo de forma secuencial, enteraste de todo, é moito máis sinxelo. Despois temos outra forma, que non é tan intuitiva, que podes, digamos, recibir arquivos por separado segundo o persoaxe. Por exemplo, arquivo 1, tes o male character, todas as intervencións dese personaxe. Como vedes, todo o que vai preguntando, respondendo o que sexa xunto, e non tes as
conversas, digamos, as respostas da xente coa que interactúa. Entón, isto, claro, ti como traduces ese ok, calm down, se non sabes o que vai antes ou o que vai despois, é moi difícil, vale? E moitas veces, claro, isto díselle ao cliente e demais, mira, a ver se podes, tal, moitas veces é que nin o pensan, simplemente é unha cuestión de, a min, o meu programa xéramo así, por personaxes, tal, vale, pois mira, daslle a xeralo por conversas, bloques, escenas, incluso, calquera cousa, pero que teñas todo o contexto, non? E despois, claro, venche o seguinte arquivo co que che falta, de feito, isto lembrame moito, que vimos ver logo, outro xogo que traducín, ese sí que o traducín ao xogo, o Child of Light, que non sei se vos soará, pero bueno, era un xogo que era todo rimado, Sí, claro, pero digo traducir, revisar, sí, home, sí, traducción, revisión. Entón, claro, era todo rimado, non? E, claro, ese xa era un despropósito, porque a min chegaron a mandar así. Entón, tiña como 4 versos dun personaxe, e despois no seguinte arquivo as respostas. Entón, claro, chegou un momento que, claro, a min implosionou o cerebro. Falei con Ubisoft, nese caso, dixenlle, mira, é que isto así ten que rimar, o sea, non podo rimar co aire, terei que ter algo co que rimar, tal. Bueno, caeron da burra un pouco e dixeron, bueno, vale, veña, e ao final arranxámolo. Pero vamos, que hai que ter conta destas cousas. Non sei se queda algo máis pola miña banda. Bueno, vale, pois este é un exemplo, por exemplo, dunha traducción, que non sei se se le ven dende aí, o máis neutra posible, porque nos casos, bueno, hoxe en día, que, como xa comentábamos, hai todo tipo de xogadores que vamos a intentar ser o máis inclusivos posible, co cal o seu é pois neutralizar sempre para que todo o mundo pois se senta incluído ou incluída, non? Entón, pois aí nese caso, por exemplo, Ceres, no has muerto. Tamén podes poñer, estás viva, pero por qué? Non, o sigues con vida ou non has muerto, hai moitas solucións para non ter que usar o xénero, non? Entón, esta é unha desas cousas que pois hai que ter un poquinho de conta de facer. Bueno, xa me liei moito. No, era máis que nada que neste xogo en concreto o problema que tiña era que ti podías escoller o xénero do personaxe, pero non tiña en conta variacións, é dicir, era en plan, de feito, comentouse o cliente dixo, tamén nos somos franceses, pasanos en francés tamén, dá igual, vai masculino todo. Entón, na traducción aquí, na localización, decidiuse neutralizalo todo, en plan, está todo neutralizado, a veces houve que dar unhas reviravoltas maravillosas, pero o importante é que ninguén notou nada raro, entón cumpliu o seu objetivo. Porque claro, non é mesmo ter un personaxe, neste caso feminino, e que se estean dicindo, estás vivo? Vale. Sacache un pouco, sí. Ben, seguindo con eso, un pouco que comentaba Alba de Child of Light, tamén está o tema da literatura, porque a día de hoxe os videoxogos, como dicíamos antes, teñen moitísima carga textual, teñen moitísima carga narrativa, e iso leva a que realmente en momentos concretos, en moitos momentos concretos, esteamos prácticamente a traducir novelas. Un caso que me gusta moitísimo, ainda que xa é bello, que é de 2008, é o caso de Lost Odyssey. Porque en Lost Odyssey é un xogo no que, bueno, os protagonistas son inmortais, que perderon as súas lembranzas, non recordan nada, e durante o xogo chegan distintos momentos nos que teñen flashbacks. Entón, eses flashbacks plantéxanse, como estamos a ver en pantalla, como relatos curtos bastante longos, de 3.000, 4.000 palabras cada un, postos de xeito bonito, en plan, ao final é un videoxogo, pois poñenlle efectos de son, en plan, había un combate, pois eso, chocar de espadas, ou sopraba o vento, pois eso, o vento, mentres as letras aparecen como se fosen follas mecidas polo vento, se van colocando no seu sitio e tal e cual. Entón, bueno, neste caso, ademais, eses relatos curtos, na versión original xaponesa, escribiraos un literato xaponés recoñecido, galardonado con premios tal e cual, o cal leva a que sexa unha traducción literaria 100%. Isto non sería o que entenderíamos como localización de videoxogos, sería traducción literaria. Pero que pasa? Que ao mesmo tempo está dentro dun xogo, vai vir dentro do que sería o código do xogo, dicir. Ademais, este caso concreto eran como 33 relatos e publicáronse como libro independiente do xogo en Xapón, o sea, totalmente literatura 100%. O caso que comentaba Alba con Child of Light, que ademais xa comentou ela, o de que ían os personaxes por separado. Este caso concreto é maravilloso, porque, bueno, aquí hai 3 personaxes interactuando, un deles é a protagonista, Aurora, que di que sepas que el camino es peligroso con criaturas de lo máis tenebroso. Lóxicamente, o ter personaxes soltos sempre facía rima dentro do propio diálogo, porque non podía xogar con lume.
E logo lembro, porque cando lle tocou un personaxe que era un acróbata, que non rimaba, que a gracia do personaxe é que non sabe rimar, nun mundo no que todo o mundo fala en rima, ela non sabe rimar, Alba estaba feliz, en plan, buah, por fin podo tirar pa diante sen quebrar a cabeza nin nada. E, por exemplo, aí di acróbata. Soy unha acróbata entrenada, no pasa nada, para esto estoy lista. Sempre como que parece que estás vendo como rima, pero ela falla na rima sempre. Entón, Alba tirou pa diante e, como un par de meses despois, tocoulle un arquivo de Ignículos, esa boliña azul que está aí voando, que chamoulle a atención que fosen todo palabras soltas. Entón, ela razou e dixo, espérate, volveu ao arquivo da acróbata e visualizou que era... Isto deberías contalo ti, non sei que fa contando isto. Tiralle, que sabes a Pero historia. bueno, visualizou que eran as respostas de Ignículos a acróbata facendo a palabra que sí rimaba, co cal tivo que refacer o arquivo da acróbata pensando en rimas e sobre todo a dificultade que fixadevos atopar ainda por riba un sinónimo que non rime e outro que si rime en todas as frases, é dicir, eso foi unha tolemia. Entón, traducción literaria 100%, isto non é nin código nin variables, isto é 100% poesía e libros. Ben, logo que comentábamos, diferencia entre traducir e localizar. Traducir, estrictamente falando, sería só traducir os textos, en plan, coller o texto que está en inglés e poñelo en castelán ou en galego, o que sexa. Pero un videoxogo localízase. Que implica localizar? Que se vai modificar tamén todo o que rodea. Podese modificar a imaxe, podese modificar a banda sonora, podese modificar personaxes, é dicir, toda a modificación, o que víamos na captura inicial. Cambiar o deseño do personaxe ou cambiar o sangue por caramelos, eso sería localizar, pero non traducir, porque non hai texto que estaríamos a cambiar de lingua, vale? Imos por un par de exemplos, como por exemplo este de Profesor Layton y la caja de Pandora, que básicamente, bueno, supoño que coñeceres a franquía de Profesor Layton, pero básicamente basease en puzzles. Ti vas tocando no escenario, atopas puzzles secretos, son así, pantallas estáticas na que se presentan o problema cunha pregunta e algunha imaxe de apoio e ti tens que resolver o acertixo. Entón, neste caso, pois vemos que aí fala de que puxeron unha fonte no pobo que pon 8-12 rez e a pregunta que che fan é onde estaban os cidadáns nesta festividade de que se fundou o pobo? Entón, ese 8-12 rez, o truco é que ti tes que visualizar a fonte chea. A imaxe que temos primeiro é a da esquerda, coa fonte baleira, e logo temos a resolución que é coa fonte chea. E que pasa? Que 8-12 rez, ao reflectirse o texto, pasa a ser 8-13 vez. Onde estaban? Na cama. Que trucazo, Aquí hai moitas cousas. En primeira instancia, a data 8-12 formato americano, está mes-día. Non nos vale. En segunda instancia, non sei se vos ocorren moitas palabras de 3 letras en castelán que reflectidas sexan outra palabra distinta. Esa non vos digo en alemán. Entón, se esta foi a versión americana do xogo, para a versión europea cambiaron completamente o puzzle. Bueno, non completamente, en plan, adaptaron o que tiñan, porque, lóxicamente, ti no xogo estás interactuando cunha fonte, non podes cambiar a fonte. E reduciron a mínima expresión, quitaron a palabra, porque era imposible atopar unha palabra de 3 letras que valese en italiano, en francés, en alemán, en español. Cambiaron a data para se vos fixades, xa non é 8-12, agora é 12-8, e simplificaron moito o puzzle. Agora a pregunta é en que data se fundou o pobo. Que a data, claro, o 12-8 é un engano, é unha trampa, o real é, de novo, coa fonte chea de auga, o 13-8. Na miña opinión, perde un pouco o puzzle, o outro era máis sesudo, tiña un pouco máis de truco, pero non tens moito máis que podes facer para que che valga en Europa, que tens que satisfacer a 5 mercados diferentes, 5 públicos distintos, con idiomas distintos, e bueno, isto faise moito, é moi importante que se faga, porque se non se fai, pasa isto. Este é o 100% do puzzle. Este xogo é un xogo coreano que se chama White Day, está traducido ao castelán, é dicir, os textos están en castelán. Pero de repente chegas a unha clase, porque está nun instituto, e atopas isto. Eu xogueino, a min pasoume isto e pensei, faltame algo. Faltame algunha pista, un documento, tal, o típico de xogos de survival horror. Púsenme a dar voltas por doquier, non atopei nada, tirei de Google. E descubrín que este é o 100% do puzzle, porque está en coreano.
non o localizaron, non adaptaron a pizarra, non cambiaron o puzzle, non cambiaron nada. De tal xeito que o texto que está aí está a darche a pista de como consigues os números que precisas para un teclado numérico. En plan, desos bloques de 4 tal, ese texto completo da pistas, a teoría é, bueno, non me lembro moi ben, era rollo que quitabas os dos lados, quedabas co do medio, facías unha suma non sei que tal, e dábache 4 números en Hanja, concretamente en alfabeto Hanja, que logo temos aí a folla da dereita, que é unha pista secundaria, non é unha pista para o puzzle principal e para o secundario, que é cambiar os Hanja por números arábigos, que é o que tens que meter no teclado numérico. Claro, se tes que sair do xogo para buscar a solución en Google, non está a funcionar. Canta xente non desearía aquí o xogo porque non buscou en Google e dixo, rayéme, non sei avanzar. Pero o peor é que é aleatorio, o código cambia. A min pasoume que me tengo primeiro e dixen, non me funciona, que está a pasar? Atopei outro foro no que tiñan como 10 ou 15 dos códigos e puseme a probar ata que me saiu o que era. Isto rompe totalmente a experiencia e por iso é importante localizar este tipo de cousas. Non se denos de conta, pese a que invertiron en localizar o xogo, non adaptaron este elemento visual e iso, pois, lóxicamente, pasou factura. Este tipo de modificacións pois son moi habituais, por exemplo, volvemos ao caso da Alemanha, na franquía Wolfenstein, pois claro, é un universo paralelo no que o Tercer Reich gañou a guerra, entón dominan o mundo, hai, pois eso, hai esvásticas por doquier, falase de Hitler, sai Hitler en Wolfenstein 2. En Alemanha non podían sacalo, por a lei de memoria histórica que teñen, entón o que fixeron foi cambiar todas as esvásticas por un logo inventado, que é o logo propio do xogo, eliminar toda a referencia ao mundo real e concretamente a Hitler afeitalo. Que, como se pode observar, pois, cambia totalmente a percepción do xogo. Parece unha parvada, pero se non vedes a imaxe da dereita, non pensades, da esquerda, perdón, non pensades que a dereita é Hitler de base. Entón, funciona, é un cambio menor, pero un cambio que hai que facer, porque senón non poderían ter lanzado o xogo en Alemanha. Isto, por exemplo, cando comenzaron a sacar a franquía Phoenix Wright en Occidente, claro, non tiña moita fe en que triunfase, pero ao mesmo tempo era un xogo que funcionaba moi ben para Nintendo DS, coa pantalla táctil, tal e cual, e dixeron, bueno, ímolo lanzar, pero vamos a sobrelocalizalo. Imos eliminar toda a referencia xaponesa e vamos a facer que sexan todos americanos e que fagan cosas americanas. Pero só cambiaron o texto. É dicir, dinche, estamos aquí en Los Ángeles, e de repente ves un tori. Houve un asesinato na serie de televisión máis famosa de América, e hai un samurái, sabes? Son cousas así todas surrealistas. Entón, bueno, esta é unha tira cómica que se burla deso. Por exemplo, está aí dicindo, come las hamburguesas, Apolo, e ten un subsidiante, sabes? Porque por momentos pode chegar a ser así de surrealista. Que pasa? Que xa van 6 entregas principais, máis 2 spin-offs, máis outros 2 spin-offs. Non poden cambiar agora o que xa fixeron, non poden cambiar os nomes dos personaxes para devolveros a versión xaponesa, non poden cambiar a ambientación, están perdidos, están vendidos e teñen que seguir pa diante, porque outra opción sería relanzalos de novo en versión, en plan, Phoenix Wright Japanese version ou algo, sabes? Porque a día de hoxe está sentadísimo coa primeira traducción. E logo isto de localización pois chega a modificar os personaxes, a veces son pequenos cambios en plan, oi, pois esta rapariga xaponesa que vai con un uniforme de colexiala, pois igual facemos que en vez de 15 anos teña 20, vestímola de roupa de rúa en vez deste fetiche marinerita tal. E outras veces son cambios máis drásticos, por exemplo, un dos que máis me fascina é o que fixeron en Nier, porque cando Cavia e Yoko Taro, bueno, esas coñeces de sobre Nier a estas alturas, quixeran facer Nier, o primeiro Nier, eles querían facelo co personaxe da dereita, co protagonista adolescente. Por qué? Porque o protagonista adolescente que ten un poder oculto, yada, é un pouco o tropo xaponés, que é o rollo de todo o que che pasa en Xapón antes de chegar ao mercado laboral. Ou ao mercado laboral desapareces do mundo, é un pouco o que transmiten. E isto non é en videoxogos, pasa en manga, en anime, sempre o mesmo, sempre os protagonistas sempre son adolescentes. Pero claro, daquelas os xogos de rol xaponés non estaban a vender moi ben en Occidente, Square Enix América dixo, non, queremos que triunfe, tenemos que sacar un personaxe, un protagonista que guste en Occidente. Entón, eles propuñan eso, ter un home entrado en anos madurito, petado, forte, agotado da vida, con cicatrices de 5.000 batallas que tivo antes, pois o que ven sendo o héroe americano dos 80-90 que perdura, o Schwarzenegger, o Stallone, o Bruce Willis, etc. Entón, como había ese choque, o que fixeron foi sacar os dous. En Xapón, originalmente, en 2011, en 2010, sacaron só o que se chamou como Nier Replicant, que é o do adolescente, e no resto do mundo sacaron só o de Nier Gestalt, o da versión occidental.
Non axudou as ventas do xogo, a verdade, o cal é un amago porque é un pedazo de xogo, eso demostrou no tempo. E recentemente, pois, como entre 2010 e 2024 o mundo cambiou moitísimo, globalizouse moito máis, hai moito máis aceptación do mundo xaponés, etc., o mundo asiático en xeral, pois o que fixeron foi lanzar como remaster Replicant, a versión do adolescente no resto do mundo. E uníronos un pouco aí, en plan, hai un momento no que o personaxe adolescente ten un soño no que é a versión occidental, que é o pai. E bueno, son cousiñas que, de novo, fanse pensando en que vai querer cada mercado, que prefiren atopar o que pensan que vai ser o que máis guste a nivel de mercado. Vale. Sí, xa rematamos rápido. A última dificultade é ter un bo control de calidade. A IA ten cousas moi boas. Eu non son especialmente hater da IA. A IA é unha ferramenta e como ferramenta hai que usala, pero hai que usala ben. É dicir, de todo o que nos pode aportar a IA, pois traducir non é unha das cousas que nos pode aportar a IA. E sí que hai xente desenvolvedoras ou xente de AP que pode pensar que paso algún texto por Google, esa non me vai valer, vai quedar o bastante ben como para que funcione. E a realidade que estamos vendo actualmente non é esa. É dicir, eu, por exemplo, no meu caso, se a mí me din, no, pero traduce con IA, vale, mentre o meu soldo siga a ser o mesmo, o que non quero é que por traducir por IA me reduzas o soldo en plan, xa está medio feito. Non, vale, hai que pulilo, hai que melloralo, hai que perfeccionalo. Ese é o único punto que quero dicir co da IA nin cheirala, en plan que non podes deixala funcionar sola. Porque que pasa se funciona só a IA? Pode pasar isto. Que, por exemplo, isto é traducción automática 100%, que, por exemplo, que pense que chest é pecho, non é cofre. Que ademais, isto é gracioso, porque isto é un xogo de Hora de Aventuras, ainda por riba un xogo de licencia, co cal tivo moito calado, tal, viralizouse en Twitter no seu momento en plan, que burradas, pero cousas destas había en abundancia. Por exemplo, a Finn, o protagonista Finn, chamábano finlandés. Porque sí. Entón, bueno, aquí, pois, obviamente, faría falla un control de calidade. Aquí ninguén xogou isto antes de lanzalo ao mercado, porque se daría de conta, vendo o contexto, que non é pecho. Por exemplo, unha cousa na que se doita a empregar moito por aforrar nas tendas digitais. É dicir, nas tendas digitais, pasámolo por IA ou por traducción automática, e esa nos vai valendo. Entón, claro, temos un marketing como este. El obrero apacible que Abe ha descubierto que sus patrones en las granjas de la ruptura están planeando utilizar sus mudokons compañero como el ingrediente principal en su último producto, Mudokon hace estallar. Como cualquier mudokon decente, Abe apunta a rescatar a sus pares. También lo determinan para intentar la justicia en su batalla para derribar las granjas corruptas de la ruptura. El jugador asume el papel de Abe y debe escaparse de la fábrica antes de emprender una búsqueda peligrosa, para restaurar el suyo gente una vez noble. Casi. De novo, se me dan este texto xa pretraducido, co mesma tarifa non teño ningún problema en pulilo, pero que non podese lanzar isto directamente porque nin respeta a terminoloxía do xogo, nin queda claro de que vai o xogo realmente. Outro caso que tamén foi moi viral foi o caso de Salt and Sanctuary, que se lanzou, e cando se lanzou originalmente, pois tiñamos diálogos como este. Estás a un pouco carnosa de restos flotantes lavado en tierra con el resto de nosotros, Bueno, igual non sabe de suficiente castelán, vale, pero o que está a dicir é ti tamén és do naufraxio e a marea trouxoche ata a costa como o resto de nós. Agora védelo, non? Está claro. De novo, aquí o estudo pediu disculpas públicas en Twitter cando se fixo viral isto, dixo que pensaban que coa traducción automática bastaba e logo pagaron unha traducción profesional que fixo Felipe Mercader e quedou maravillosa. Pero a mala imaxe quedou, lóxicamente. Entón, a IA sí, pero con sentidiño. Vale? Ten que ser unha ferramenta que nos axude, a IA ten que estar para nos invertir menos tempo no traballo, traballar máis rápido, pero sen sacrificar o noso soldo. E, dende logo, se pensamos que a IA nos pode sustituir plenamente, a día de hoxe, o que estamos a ver en videoxogos, ao menos, son este tipo de cousas que deixan moi mala imaxe aos estudos, realmente. E, bueno, ata aquí, unha visión un pouco somera, poderíamos ter 5.000 dificultades máis, pero o tempo é o que temos, agardamos que vos resultase interesante, e preguntas, se queredes. Boas. Bueno, ante todo, moitísimas gracias. Eu non son ningunha experta na temática, pero son docente de educación primaria
Pois estes varios exemplos, pois esas malas localizacións en castelán, e por iso vos quería preguntar un pouquiño como observades a localización en galego, sobre todo para eses nenos que están un pouco, pois bueno, sen un marco na lingua ao que aterse. Grazas. Miraba para ti porque normalmente Ramón ten unhas respostas menos polémicas que a min, entón digo, a ver se colle o... Pero bueno, a ver, veña. Pues, No, ves, así que no fales Bueno, a ver. Obviamente estamos a topísimo con traducir ao galego. Videoxogos, todo. Somos os primeiros que sacan unha nova serie, un anime en euskera, en catalán, e facemos boicot. Mal. Entón, a topísimo. Que pasa? Que o tema da localización a galego xa non é unha cousa que dependa dos traductores, son unha cousa que depende das ventas, dos custos, da rentabilidade. Un estudio vai dicir, a ver, se eu traduzo a italiano, canta xente vai recibir ese xogo, non? Pois tanta, vale a pena? Pois cada vez menos, por desgracia. Español, bueno, ainda libramos, porque aquí xogamos con dous continentes. Está España, está Latinoamérica, entón temos aí España, español, Latam, bueno, ben, que aí tamén hai queixas, tamén hai polémica, evidentemente, nin a uns lles vale o outro, nin aos outros lles vale o dun, pero bueno, máis ou menos entendémonos, non? Pero a nivel de, claro, ti dis, imos traducir ao galego xa, en Galicia cantos millóns de habitantes hai? E deses habitantes cantos xogan? Non? E dos que xogan cantos mercan? Entón xa imos reducindo moito, por desgraza. Entón, isto o que ten que pasar é por a xente de arriba, que está nas institucións, a Xunta, que faga cousiñas como se fan noutros sitios, pois como, por exemplo, a Generalitat, que ven que fai sempre partidas orzamentarias para apoiar ou fomentar a súa lingua, que o teñen moi claro, outras cousas non as teñen tan claras, pero eso sí. Entón, pois vense xa xoguiños que van saindo pois en catalán porque pagan esas traducións. Outra cousa que se está facendo, pois, por exemplo, nós mismamente, que temos, creamos aí unha especie de máster especializado na traducción de videoxogos, pois tentamos tamén cos estudos de desenvolvemento que colaboran con nós ou que coñecemos ou que se poñen en contacto con nós, pois a través das prácticas co estudantado, pois tentar sacar cousiñas en galego para facelo, aínda que sexa que vaya engrosando un pouquiño esa biblioteca, esa ludoteca de tal, pero o principal escollo é sempre pois o financiamento. E queres dicir algo que xa te estou vendo temblando, veña, a ver, aporta ti. Eu quero dar a contrapartida positiva. Pero é verdad. Hai máis en galego do que parece. Eso tamén xo digo. Hai moita cousa descoñecida porque, lóxicamente, hai moito estudio indie que igual non ten xogos moi recoñecidos, pero están en galego. Bueno, precisamente o ano pasado Péndulo sacou o Tintín en galego. Entón, hai cousas. Tamén, o dato positivo é que Cataluña non traduce moitos máis xogos ao galego que Galicia, O sea, a cousa anda aí. Hai un chisquiño máis en galego, pero que se a día de hoxe, en total, igual hai 50 ou 60 xogos en galego, en Cataluña son 70, en catalán son 70 ou 80, sabes? Non é unha diferencia tan drástica. Co cal, dado que Cataluña ten esos financiamentos, o que penso é que nós temos máis vocación e facémolo sen carto, sabes? O ideal, lógicamente, sería que estivese contemplado e pagado de base, pero ao final todo se reduce eso, a quen paga esa traducción. Pero, ainda así, hai máis do que parece, eu penso que a tendencia é bastante positiva, porque, por exemplo, en Windows, unha cousa que se descoñece moito é que Windows ten os típicos xogos de Windows. Se ti tes Windows en galego, e o Windows está en galego, eses xogos van a estar en galego. E hai aventuras gráficas como Adera, Minecraft está en galego, o pinball de Windows está en galego, sabes? Quero dicir, por exemplo, hai moitas cousas que, claro, pouca xente ten Windows en galego e non xoga Minecraft en galego, pero Minecraft está en galego. Entón, o que habería que hai tamén, na miña opinión, é visibilizar o que hai. Porque, por exemplo, por a tua cara non sabías que Tintín estaba en galego. Ah, sí sabías, vale. Pero quero dicir que ao final son dinámicas que pouco a pouco hai que visibilizalas e que a xente diga, pois podo xogar en galego, e que pouco a pouco, si, o videoxogo a bo tamén, no seu momento o Waylanders, o sea, hai xogos que teñen máis ou menos visibilidade que poden estar en galego. Ten que haber máis? Sí, pero para que haxa máis,
hai que conseguir que os que xa están a xente o xogue, porque senón non facemos nada. A ti. Moi rápido. Bueno, gracias pola presentación. Opino que a localización é un dos traballos, un dos departamentos máis maltratados dentro do desenvolvemento de videoxogos, e sodes como a última cousa na que pensan os desenvolvedores. Un dos casos que eu atopei no que máis sufrín por vos foi que estaba traballando nun xogo onde querían que os xogadores se chamaran a sí mesmos The Pack. E iso traducilo a castelán pódese traducir, pero é unha palabra un pouco que ten unha carga, que a traducción a palabra é manada, é unha palabra que, pola situación na que está o noso país, ten unha carga que ao mellor pois, non tería moito éxito utilizala. A miña pregunta é, atopades moitos casos así, cando atopades casos así, que facedes? Alertades os desenvolvedores? Podedes ter algo no que lles digades, mira, tedes que cambiar este termo, incluso en inglés, porque eu non atopo outro sitio de traducir pack que non se chama nada, ou castelán, que facedes? Jauría. Hostia, que capullo. É que estamos moi curtidos. Isto é o noso día a día, porque o que dis pásanos sempre. En plan, é unha constante, sempre temos que pelesar con eso. Por exemplo, había un xogo francés que tiña un inimigo que era, en francés, Rei Meos. Sí, é verdade, sí. Que fixemos? Cambiar, que falamos co desenvolvedor e dixemos, mira, este problema tal, e cambiámoslo a Rei Míos, que non cambia moito, se ti buscas en Google e tal, ou procúralo e tal, pois vai che sair algo similar, ou máis ou menos vai pensar que eso. Cando facemos ese cambio, tendamos que ser pequeno. Por exemplo, en los toys que comentábamos antes, o inimigo en xaponés, en inglés e tal, en outras linguas, chamase Góngora. Claro, non podes ter a Góngora como malo nun xogo en España. Entón cambiaron o nome en España a Gengara. Bueno, non, ia dicir esta semana mesmo tivemos un debate cun... Sí, pois podrás dicir. Non sei, porque igual... Non digas o xogo, bueno. Pero polo nome, bueno. E hai un personaxe que é Nivera. E tivemos debate en plan, vai soar a nevera? Porque o problema é que ten maxia de xeo. Entón é como... Tiña un apodo como Frozen Heart ou algo así, entón é como, claro, nevera, corazón xélido, non? Claro, ainda non dicimos que imos facer. Non, estamos aí. Pero bueno, que eso estamos moi acostumados a que nos pase, sí, temos que tentar paliarlo, lóxicamente, avisamos ao cliente de ten que estar el de acordo. Por exemplo, pode pasar que... lembro un xogo, este sí que non vou señalar porque o cliente queda un pouco regular, pero un xogo no que todos os personaxes tiñan os nomes, eran xogos de palabras, todos. Todos os nomes de xogos de palabras, pero eran como comida e todos xogos de palabras con comida. Nos estamos a traducirlos e adaptalos e tal e cual, e o cliente dixo, non, quero que todos queden en inglés, porque hai máis de marca, o marketing, non vou sacar unha camiseta por idioma, tal. Entón, tivemos que desfacelo todo, para que quedasen todos os nomes en inglés, perdendo os xogos de palabras. Entón, chegou un día un arquivo que era un diálogo que o 100% do diálogo eran facer chistes cos nomes dos personaxes. Sabes, pues eu que sei, como se ti... Jaja, te llamas Paco, pois o mesmo, sabes, en plan, ¿dónde vas con ese nome e tal? Entón, claro, era rollo de dicirle ao cliente, mira, como íamos facer xogos de palabras cun xogo de palabras que non temos? Porque con nome en inglés non podemos facer nada. Entón, aí cederon e deixáronos volver a cambiar os nomes, saíron os nomes cambiados, pero levamos doble traballo para nada. Entón, ao final, a última palabra ten o cliente, pero nós, lógicamente, sempre tentamos tirar polo que creemos que é o mellor para o xogo, que non sempre acertamos, ollo. Hai veces que nos trabucamos, que nos pensamos que é o mellor para o xogo, pero logo pode haber xogadores que din, pois non ha triunfado. Pero eso non o podemos controlar. Ao final, cada quen ten un gusto, unha expectativa, tal. O que dicimos non é que o éxito é que a un 50,1% da xente lle guste a traducción. Con que haxe unha persona máis que lle gusta que xente que non lle gusta, é a maioría, xa está. Non podes pensar en chegar a un 100% porque é imposible. O máximo que podes chegar igual a un 75, esa tirando polo alto, porque sempre vai haber gustos diferentes. Gracias. Nada, a ti. Vale, pues quedamos en tiempo xa, así que gracias, Alba, gracias.